A todos nos chega, falamos da morte, así que marchamos con Suso outra vez, o tanatorio móvil que hai en Cuntis. E non é para nada unha mala idea, dada a forte dispersión poblacional que hai en Galicia, o que nos dicía antes Suso, e sobre todo porque hai infinidade de núcleos pequenos de poboación sen tanatorio, Suso. E este tanatorio móvil, Xesús, pode chegar a todos eles sen absolutamente ningún problema. Sempre que o tráiler pode entrar, o velatorio pode estar situado ali onde vostedes queiran, chegado o momento da morte. Imos falar coa persoa responsable del. Rosa, moi bons días. Hola, moi bons días. Eu teria que presentala como responsable da funeraria Pombo, pero gustaríame máis presentala ou ben como unha revolucionaria ou ben como unha visionaria no mundo do negocio da morte. Vale, ou como innovadora. Ou como innovadora tamén. Innovadora tamén. Como xorde a idea de comprar este tanatorio velatorio móvil? Pois a raíz de verlo nunha feira de muestras e por mediación de un funerario que o ten ali en Zamora, que empezou con un e hoxe ten 7. Este é o número 8 que hai en Este é España. o número 8 de España e o primeiro de Galicia. E é curioso que, por exemplo, sexan dúas comunidades como, por exemplo, Castela León e Galicia, que comentábamos antes que teñen unha dispersión xeográfica importante, as que teñan este servicio, non? Sí, claro. Para sitios dispersos, para sitios que están lixanos ao medio de un pueblo. Rosa, imos ir coñecendo pouco a pouco este tanatorio. Esta sala na que estamos, que sería a sala para as persoas que visitan? A sala general para persoas que visitan. Despois ten a sala íntima con Imos pasar agora a cara a ela. Esta que estamos vendo agora sería a sala íntima para os familiares. Sala íntima para os familiares, como noutro velatorio normal calquera. E aquí con todas as comodidades, non? Sí, con uns cuartos de baño, máquina para tomar un café, unha tila ou unha bebida, simplemente o que se lles apeteza ao familiar ou ao visitante. E, por exemplo, no que as dependencias que vai ocupar o defunto tamén están dotadas como calquer outro velatorio? Igualmente van dotadas de un frío, dunha cámara, que é unha cámara frigorífica, para ter as flores e o cadáver no mellor estado posible. Comentabasnos antes, Rosa, que aquí poderían entrar incluso moitas coroas de flores, non? Sí, aquí de feito hubo 7 coronas e varios ramos e sobre 11 a 15 centros. Que tal resposta está tendo por parte da xente este tanatorio velatorio? Pois ben, de momento é unha innovación, como que todas as innovacións costa traballo metelas, pero vamos, que de momento ben, máis aceptada quizás pola xente maior, da terceira edad. Sí, pois sorprende que sexa xente maior quen acepte mellor, porque son os que máis arraigados están nesa cultura, nesa tradición dos ritos funerarios, de ter o defunto na casa, non? Sí, pero como agora xa se van habituando ao velatorio fijo, entonces o móvil para eles significa pois unha forma de desplazamiento sin ter que depender de nadie, porque van andando normalmente ao telo cerca na parroquia, ao lado das iglesias, normalmente pois teñen a posibilidad de acercarse andando sin necesidade de desplazamientos. Rosa, vostedes acuden alá onde os chaman, non? Se unha funeraria, por exemplo, nós estamos aquí en Cuntis, pero unha funeraria de Burela os chama, acuden tamén sen problema, non? Sí, sin problema, ni acudimos sempre que este libre a calquer funeraria, abertos a calquer funeraria que nos chame. E incluso esas persoas que teñen contratado un seguro de morte tamén poden, non? Tamén poden, porque teñen dereito ao velatorio máis cercano á súa casa, que neste caso sería este. E se falamos de precio, Rosa, encarece moito os custes. Igual que un fijo. O mesmo precio que un fijo, de que a 300 e pico e 500 con IVA. Rosa, moitísimas gracias. E é complicado, non sei, resultame difícil desexarlle sorte a unha persoa que se dedica ao negocio das funerarias porque colema que alguén morra, pero se hai que desexar que os que morran sexan aqueles que xa lles toca, que a xente de moi avanzada idade. Claro, de moi avanzada idade, ou con unha enfermedade terminal porque que este sufrindo moito. Moitísimas gracias, Rosa. Nada. Como ves, Xesús, todas as comodidades dun tanatorio fixo, pero nun tanatorio móvil moi axeitado, por exemplo, para a dispersión xeográfica da que falábamos antes en Galicia. Moi ben, Suso, pois nada, esperemos non ter que usalo, polo menos en breve.